Ola, rapazas, rapaces. Ben, xa estamos aquí na última parte do tema. O tema é as orixes do mundo moderno, onde estamos a analizar as diferentes transformacións que explican o paso da Idade Media á Idade Moderna. Estas transformacións as estivemos vendo tanto no ámbito social, no ámbito económico e tamén no ámbito político. E estivemos vendo como a exemplo tamén a figura dos reis católicos, que foron capaces de crear toda unha serie de institucións que configuraron o Estado moderno, así como tamén a aparición de algo que se coñece como as monarquías autoritarias. Pero realmente o acontecemento que marcou o fin da Idade Media foi o descubrimento da América de 1492. Eso realmente é o que imos explicar hoxe, como se chegou a ese acontecemento. Mal chamado, por certo, o descubrimento da América. A América xa existía. Sí que é certo que podemos denominar como descubrimento da América por parte dos europeos. Durante a Idade Media, Europa permaneceu pechada durante sí mesma durante moito tempo. Sí que é certo que a partir do século XII e do século XIII comezaron a reactivarse algunhas rutas que ían cara ao norte de África e tamén cara a Asia. Un exemplo da reactivación destas rutas por exemplo, temos na figura de Marco Polo, un comerciante veneciano que saiu de Italia seguindo a ruta da seda en Asia Menor, chegando ata China e tamén tocando diferentes puntos de Siam ou tamén da India. Marco Polo, grazas a esta viaxe, adquiriu moitísimos coñecementos sobre as civilizacións orientais, ata ese momento grandes descoñecidas para Europa, e dela trouxo diferentes innovacións tecnolóxicas. A principal, dende un punto de vista técnico, a pólvora, por exemplo, pero tamén outras innovacións máis ben gastronómicas como a pasta ou, por exemplo, os xeados traídos directamente de China. Entre os séculos XV e XVI a situación comezou a cambiar, sobre todo grazas ás exploracións tanto de portugueses como a casteláns, que decidiron realizar viaxes que ían máis aló dos límites establecidos para Europa, co fin de chegar e atopar unha ruta alternativa a Asia. Por que se levaron a cabo estas expedicións nestes anos? Bueno, hai diferentes causas. Están as causas económicas, as causas políticas, as causas sociais e tamén as causas técnicas. Nos imos deternos sobre todo nas causas económicas e nas causas técnicas. As causas políticas e causas sociais están relacionadas sobre todo co fin da reconquista por parte de Portugal e de Castela. Ata ese momento, gran parte dos seus esforzos estiveron asociados á recuperación de territorios que les consideraban que lles pertencía. Con estes territorios foron conseguindo cada vez máis riquezas e novas terras. Unha vez acabada a reconquista, ese espírito de seguir conseguindo terras e de seguir conseguindo riquezas mantívose, por iso que tamén deron o salto a ocupar outras terras que se atopaban ao sur da Península Ibérica. Pero imos deternos sobre todo nas causas económicas e nas causas técnicas. As causas económicas están relacionadas coa desaparición de Bizancio, é dicir, coa desaparición, coa conquista de Constantinopla que tivo lugar no 1453. Foi no momento no que os turcos, que eran musulmáns, ocuparon este territorio e acabaron con este imperio. Ata este momento, as rutas principais de Europa que conectaban Asia pasaban directamente por este imperio. Coa aparición e coa chegada dos turcos e o inicio do Imperio Otomano ou Imperio Turco nesta rexión, estas rutas dificultanse moitísimo. É por iso que se buscou unha ruta, ou tratouse de buscar unha ruta alternativa. Esta ruta alternativa pasaba por rodear toda a costa africana como unha alternativa para poder chegar a Asia. A isto lle temos que engadir tamén as fortes necesidades económicas que había neste momento en Europa. Había unha gran demanda de ouro e de prata polo seu crecemento económico unha vez superada a crise da Baixa Idade Media. Pero tamén hai que ter en conta os avances técnicos. Aparecen novos instrumentos moi útiles para a navegación que permitiron un mellor coñecemento do mar, como por exemplo o timón, tamén o compás, o astrolabio, que é un instrumento que serve para coñecer a latitude e a ubicación na que se atopaban os mariñeiros a partir da ubicación dos astros, das estrelas. Por outro lado están os mapas portolanos. Os mapas portolanos son un tipo de mapa que teñen unha correlación directa coa distribución xeográfica dos territorios e dos mares. E, por outro lado, aparecen novos barcos, como son as carabelas.
Temos que ter en conta que a maior parte dos intercambios comerciais e dos barcos que había en Europa navegaban polo Mediterráneo, un mar relativamente tranquilo se o comparamos co Océano Atlántico. É por iso que se crearon novos barcos máis seguros, entre estes barcos máis seguros está a Carabela, de orixe portugués, que facilitou moitísimo a navegación no Atlántico. Foron precisamente as exploracións portuguesas as primeiras en iniciar unha busca dunha ruta alternativa. Xa dende comezos do século XV, Portugal impulsara diversas expedicións e, ademais, Portugal temos que ter en conta que ela finalizou moitísimo antes que Castela o seu proceso de reconquista. Bueno, como a exemplo das súas expedicións, temos as de Bartolomé Díaz ou, por exemplo, de Vasco de Gama. O primeiro descubrimento que levaron a cabo os portugueses son as Illas Azores e as Illas Madeira. De feito, son illas que a día de hoxe pertencen a Portugal. Rapidamente chegaron ao Golfo de Guinea e a partires do Golfo de Guinea conseguiron chegar en 1488 ao Cabo de Boa Esperanza, grazas a Bartolomé Díaz. Sucesivas expedicións xa chegaron directamente cara a Goa e Calicut, primeiras cidades coas que se entrou en contacto dentro da India no 1498 con Vasco de Gama, e de aquí xa entraron en contacto con Indonesia e tamén con China a través da cidade de Macao. No caso de Castela, o caso de Castela foi unha situación un tanto máis fortuita, xa que estivo moi asociada á figura de Cristóbal Colón. Cristóbal Colón era un navegante que partía dunha idea. Era unha idea que xa rondaba entre diferentes comerciantes. E era que realmente a terra non era plana, senón que era redonda. De tal xeito que non era necesario rodear África para poder chegar a Asia. O único que había que facer era continuar a través do Océano Atlántico sen ter medo de que ian caer cara a un precipicio e deste xeito estableceríase unha ruta directa para chegar a Asia. Esta era a súa idea. Obviamente aquí nos falta un continente no medio, pero claro, eles descoñecían a existencia de América. Ben, esta era a súa teoría que presentou en primeiro lugar en Lisboa ao rei de Portugal, pero a rexeitou porque el xa estaba moi próximo a chegar a Asia a partires desta ruta que rodeaba a África. El xa pasara o Cabo de Boa Esperanza. Polo tanto, foi onde a Isabel lle presentou este proxecto. Isabel neste momento estaba estaba moi implicada coa conquista de Granada en 1492 e a pesar de encontrarse neste contexto apoiou a Cristóbal Colón e firmou un contrato con el que se denomina as Capitulacións de Santa Fe. Foi un acordo que firmaron Cristóbal Colón e Isabel, e aquí se pode ver perfectamente como Isabel confiaba pouco no proxecto de Colón, porque era un acordo que favorecía moitísimo a Cristóbal Colón, lle daba moitísimo poder económico e moitísimo poder político sobre esas terras que descubriran, a pesares de que todas esas terras pasarían a ser controladas por Castela, é dicir, por Isabel. Para realizar esta expedición contou con diferentes homes e tamén con somente 3 navíos para realizar esta expedición cara a América, a Niña, a Pinta e a Santa María. A primeira viaxe partiu en agosto de 1492 do Porto de Palos, en Cádiz. Fixo unha primeira parada nas Illas Canarias e a partires de aí saiu directamente cara ao Atlántico en setembro de 1492. Chegou o 12 de outubro de 1492, o primeiro contacto o estableceu coas Illas Bahamas, 12 de outubro, é un día que se celebra, de feito, o Día da Hispanidade, conmemorando o descubrimento de América por parte de Colón para os europeos. Pero realmente na illa na que recalou en primeiro lugar foi na illa da Española, que chegou en xaneiro de 1493, onde estableceu un primeiro fortín, o Forte de Nadal, porque chegou precisamente por esas datas. O fortín, para que vos fagades unha idea, estaba feito co casco dun dos 3 barcos que xa nese momento da travesía se atopaban nunha situación bastante deplorable. Ben, a partir de aí, volveu directamente cara á península para anunciar o seu descubrimento levando diferentes probas.
Un barco foi cara a Lisboa, chegou en marzo de 1493 e outro foi directamente cara a Galicia, cara a Bayona. Esta primeira viaxe, Colón realizou outras 3 viaxes máis. Nesas 3 viaxes, que se prolongaron entre 1493 e 1504, tratou de coñecer o máximo posible a situación xeográfica onde se atopaba. Bueno, entrou en contacto coas diferentes illas das Antillas, Cuba, Xamaica ou tamén Puerto Rico. E na súa última viaxe chegou incluso ao continente, a América Central. Sen embargo, temos que ter en conta que Colón sempre pensou que estaba a navegar por Asia. Nunca se dera conta de que realmente estaba noutro continente completamente diferente. O que realmente se percatou de que era outro continente diferente, o que foi realmente o seu descubridor, foi Américo Vespucio en 1507, a través de diferentes estudos, puido xustificar e puido chegar á conclusión de que realmente eles non se atopaban en Asia, senón nun continente intermedio que se atopaba entre Europa e África e a propia Asia. É por iso que este continente recibiu o nome de América. Aquí, por exemplo, fixadevos neste mapa, este é o primeiro mapa mundial onde aparece por primeira vez este continente, que aquí é onde por primeira vez recibe o nome de América, en honor ao seu descubridor, entre comillas, que foi Américo Vespucio. A partir de aquí, Castela e Portugal comezaron a rivalizar polo control desta nova ruta. Para evitar diferentes conflitos, o que fixeron foi establecer un tratado, un acordo, o que se coñece como o Tratado de Tordesillas, de 1494. En que consistiu este acordo? Ben, no establecemento dunha liña imaxinaria. Esta liña imaxinaria estableceríase a partir das 370 leguas a oeste das illas de Cabo Verde. As illas de Cabo Verde son as illas que se atopan por aquí, en África. Contáronse 370 leguas e estableceuse aquí unha liña imaxinaria, a liña de Tordesillas. Ata aquí, as posibles terras que atopasen nestas rexións serían para Portugal, para ser explotadas por Portugal e tamén para poder establecer relacións comerciais, pero soamente por parte de Portugal en exclusiva. A partir desta liña sería para Castela. Inicialmente se pensaba que a máis beneficiada ia ser Portugal, porque este acordo fíxose no momento no que aquí se pensaba que non había outro continente, senón que se chegara a Asia. Bueno, a raíz un dos efectos do Tratado de Tordesillas, ademais de que evitou unha confrontación directa entre Portugal e Castela, é que Portugal conseguiu dereitos para entrar en América nunha pequena parte que posteriormente será coñecida como Brasil, non? Unha das colonias que durante moito tempo estivo controlando Portugal. As expedicións de Portugal e de Castela continuaron, non quedaron aí, de feito, leváronse a cabo moitísimas expedicións, moitas das cales estiveron relacionadas co coñecemento que permitiron un coñecemento real de como era o continente americano. Unha das expedicións máis coñecidas foi a primeira volta ao mundo e que confirmou que a Terra era redonda. A expedición foi liderada por Fernando de Magallanes, saiu do porto de Sevilla en 1519, chegou ao sur de América do Sur, descubriron o Estreito de Magallanes, que recibiu o seu nome, atravesaron o Océano Pacífico, recibiu ese nome porque aparentemente era un océano máis tranquilo que o Océano Atlántico, chegaron ás illas Filipinas, onde Fernando de Magallanes morre, e a partir de aí reinician a viaxe, neste caso liderada por Xoán Sebastián Elcano, ata chegar á península no 1522. Cal era a situación de América cando chegou Colón ao continente? Ben, neste momento en América había diferentes povos con moitos grados de civilización e desenvolvemento completamente diferente e con formas de vida tamén moi diversas. Era un continente que estaba completamente poboado. Todos estes povos reciben o nome de América precolombina ou os povos precolombinos, como o seu nome indica, son todos aqueles povos que existían en América xusto antes da chegada de Colón.
Podemos agrupalos en tres grandes grupos. Por un lado están as grandes civilizacións, os maias, os aztecas e os incas. Por outro lado había povos sedentarios coñecedores da agricultura e tamén había povos de cazadores recolectores, polo tanto eran nómades. Moitos destes povos seguro que vos soan a algúns os moi coñecidos que se atopaban na zona do Ártico están os esquimais, tamén, por exemplo, os Sioux, Apaches, os Dakotas, ou, por exemplo, os Caribes e os Guaraníes. Ben, imos centrarnos sobre todo nestas tres grandes civilizacións, nos maias, aztecas e incas. As tres grandes civilizacións tiñan características comuns e algunhas desas características, de feito, tamén as atopamos nas civilizacións europeas. Por exemplo, a súa principal actividade económica era a agricultura e a gandaría, ou, por exemplo, tiñan sociedades moi xerarquizadas. E tamén tiñan características propias, diferentes respecto, por exemplo, das civilizacións europeas do momento. En xeral eran politeístas, polo tanto tiñan un panteón de deuses bastante amplio, e ao mesmo tempo tiñan un moi bo coñecemento en xeral da astronomía, sobre todo os aztecas e os maias. Imos ver algunhas características xerais de cada un deles. No caso dos maias, que se atopaban na península do Yucatán, temos que ter en conta que esta civilización, cando chega a Colón, prácticamente estaba desaparecida. Tivo a súa época de máximo esplendor entre o século III e o século VIII despois de Cristo. Polo tanto, eles viviron máis ou menos ao mesmo tempo que nós estábamos na época da Alta Idade Media. Estaban integrados por cidades-estado completamente diferentes, pero que tiñan en común a súa religión e a súa cultura. Aquí temos unha dos restos arqueolóxicos máis importantes que é o templo de Chichen Itzá. Por outro lado, estarían os aztecas ou mexicas, ubicados no centro do actual México. Este pobo sí que estaba presente cando chegou, esta civilización sí que estaba presente cando chegou Colón. A súa capital, Tenochtitlán, ocupaba xusto o lugar que ocupa agora mesmo a cidade de México, a capital de México. Era unha cidade que se atopaba sobre unha lagoa. A característica deste pobo que era un pobo tremendamente belicoso que conseguiu crear un imperio a partir do control dos povos próximos á súa capital. E despois, por último, temos un imperio que se ubicaba en América do Sur, en concreto ao longo dos Andes, os Incas. Un dos seus grandes símbolos é precisamente os restos arqueolóxicos do Machu Picchu. Dos seus elementos propios é que este imperio tiña algo moi semellante ao Imperio Romano, toda unha serie de calzadas que puñan en contacto as diferentes rexións que integraban o imperio, ademais poñendo en contacto coa súa capital, a cidade de Cuzco, unha cidade que todavía pervive e que todavía mantén moitas das características propias e moitos dos elementos urbanos que tiña na súa orixe.